información de hoxe para que podamos, pois, eso, compartir co resto de compañeiras. Bueno, bo día, benvidas, gracias por estar hoxe aquí, outro domingo máis, neste caso, pois para acabar xa un pouquiño, bueno, acabar estas primeiras formacións con respecto aos orzamentos municipales. Hoxe ímola a centrar un pouquiño máis nos casos prácticos, non vou pasar nin ningún documento ni nada, porque creo que co documento que xa pasei da outra vez, non, a de Tendendo os Orzamentos, creo que xa máis ou menos vai recollido, non, toda a cuestións pois máis técnicas, non, do que poden ser os orzamentos, entendidos como pois eso, un documento, o documento, o programa, non, que de ingresos e de gastos previstos no ano natural para calquera goberno de calquera entidade local. En este caso, pois nada, recordar un pouquiño que todos os orzamentos teñen que ser equilibrados, teñen que manter pois un criterio, non, de ingresos igual a gastos, vale? Isto ten que ser así porque senón, evidentemente, non se poderían aprobar, non pasarían o filtro do Ministerio de Facenda. Como xa vos comentara noutras veces, non? A estrutura dos orzamentos sempre vai ser a mesma, vale? Vai haber un bloque de ingresos e outro de gastos. O funcionamento de calquera, vamos a decir, de calquera orzamento, de calquera economía dunha entidade local é igual que pode ser o funcionamento pois, de calquera núcleo familiar. Decir, hai os ingresos, non? Decir, vamos a facer esta comparación que pode sonar así un pouco rara, pero é así, funcionan así. Decir, vamos a imaginar, non, que o orzamento de calquera concello é a economía dun núcleo familiar en vez de anual, mensual. Entonces, hai os ingresos mensuales, pois en este caso, nos concellos hai os ingresos que serían anuales e hai os gastos. No caso de falar a nivel de fogar, sería ingresos e uns gastos mensuales, no caso de calquera concello, gastos anuales. Evidentemente, estes gastos, pois, telos que pagar, pois estamos falando a nivel de fogar, pois tes, por exemplo, un alquiler, tes que pagar luz, tes que pagar agua, se tes un vehículo, tes que pagar o mantenimiento do mismo, seguro, bueno, son gastos que tes que sacar dos ingresos. Evidentemente, moitos concellos, para decir que teñen un remanente positivo e que aforran, deixan sin pagar eses gastos. Entonces non é un aforro real, vale? É un aforro ficticio. Por que o fan? Porque tal vez a final de ano lles interesa ter eses cartos, vamos a decir, aí aforrados para no ano seguinte metelos en outras cousas que non deberían. Entonces, non é un aforro real, vale? En isto nos centraremos sobre todo nos documentos que vos vou ensiñar que está pasando, pois pasa no Concello de Vilagarcía e seguramente en outros moitos, non? Decir, non se invirte, pese a que os cartos os teñen dos ingresos e os destinan a outras cousas, cando deberían pois destinalo pois ao que ten relevancia en calquera concello. Se o trasladamos á economía familiar, pois evidentemente pois pagar o alquiler, pagar a factura da luz, da agua, pois nos concellos o mesmo, decir, invertir en servicios para a cidadanía, pois en vez de eso, moitos concellos prefieren meterlo en bloque e en cemento. Eso con respecto a facer esta comparación, que non deixa de ser así de sinxela, pero é a realidad. Non? Dicir, hai moitos concellos que se van a glorian de ter ese aforro, cando que ese aforro é unha falta de inversión, que é unha cousa bastante ben distinta do que sería un aforro real. Un aforro real de calquera entidade local pois sería cando leva os servicios, os xestiona directamente e non os privatiza. Eso sí que é un aforro real, vale? Porque igual que pois, na economía doméstica, se eu fago as cousas, as fago eu sempre vou aforrar. Poño un exemplo claro, eu vou facer a compra, vale, se me atraen a casa, en algúns sitios me van cobrar un plus. Bueno, pois nos casos dos concellos o mesmo, se xestionan os servicios directamente, vai haber o ganancial empresarial que vai justamente nas licitacións e se marca polo xeral un 20% sobre o gasto dese contrato e ese aforro pois, eu o podo invertir en outras cousas. Evidentemente, habrá momentos nos que os concellos, pois, debido ás limitacións que teñen a propia lei de bases e a propia, pois, as leyes Montoros, que ahora mismo están derrogadas, vale? É dicir, eso xa falaremos tamén máis adiante, que ahora os concellos poden gastar o seu remanente totalmente. Que pasa? Que posiblemente con que dende o Estado non se
vamos a decir, fiscalice un pouco en que van gastar os concellos estes cartos, o máis seguro é que os utilicen pois, a vistas de aforrar este ano e o que ven, e no seguinte, pois cando esteamos preto das eleccións, os utilicen electoralmente, facendo obras, e volvo a repetir, invertindo en cemento, farolas e en bancos, que é o que lle gusta facer a moitos alcaldes, tanto do PP como do PSOE, porque ao final levan 30 anos facendo o mismo e en moi poucos concellos pois, fan políticas de outra maneira. Incidindo en isto, están derrogadas as leis Montoro, non? Dicir, non hai, me parece que foi en setembro, o 14 de setembro, dende o goberno central, desde Facenda, decidiron pois eliminar o límite de gasto. Vale, que quere dicir isto? Que os concellos poden utilizar os seus remanentes que teñan superávit, evidentemente. Si teñen déficit, pois malamente van a utilizar nada. Entonces, igual que pois, no caso da economía doméstica, si a quen lle teño alquilado a vivienda me di, bueno, estamos nunha situación de emerxencia sobrevida pola COVID, os 2 meses que me diches de fianza e os tes, utilízaos, non, pois para comprar o que precises para facer frente, non, a esta situación. Ora, se eu collo eses 2 meses e en vez de comprar pois, mascarillas ou telos aí de fondo para unha urgencia que me xurda, si me vou de fiesta, pois evidentemente son cartos tirados. E isto vai pasar en moitos concellos. Van a utilizar os seus remanentes para o que non deben. Vale? Eu o digo porque aquí, por exemplo, o alcalde do Carballiño fai 2 semanas se anunciou que os 4 millóns de... Bueno, hai 3 millóns largos de remanente, algúns de dudoso cobro, pero se anunciou obras por 4 millóns de euros. Coincide xusto coa cantidade que temos de remanente. Entonces, moito ollo en estas cousiñas, sobre todo as compañeiras que son concelleiras, non, a hora de fiscalizar e de, pois, sabes, sobre todo dar a voz de alarma, pois, sobre todo coa veciñanza do que se está a facer cos nosos cartos, porque ao final non deixan de ser os nosos impostos, os nosos cartos, sean aforros de remanente, sean gastos ordinarios, sean ingresos, sea do que sea, son os nosos cartos. Entonces, que menos que cando pois, calquera goberno local fai algunha cacicada destas, pois dar a voz de alarma. Bueno, e en principio eso, decir, pois, que en este caso vamos a centrarnos na formación doxe en casos prácticos para que vexades, pois, bueno, como son os documentos que nos chegan, é dicir, o que temos que analizar dos orzamentos para saber que situación ten cada concello. Porque os orzamentos, se saben ler, son un fiel reflexo da situación do concello, do grupo de goberno que ven gobernando, se hubo un cambio de goberno, se non hubo, son moi indicativos, facendo unha lectura pois, moi clara dos mesmos. Non? Esta primeira lectura comeza sempre, a min sempre me gusta repasar nos documentos dos orzamentos a fiscalización que houve dos anos anteriores, vale? Porque así é como se pode comparar o que vamos a dicir, as políticas de gasto que ten calquera goberno municipal. É dicir, que línea sigue, sobre todo. Entonces, é moi interesante, pois, no seu momento, vou compartir ahora en pantalla o documento que son interesantes a analizar. Un minutiño. Vale. A ver. Vale. Vale. Vedes o documento que acabo de compartir, non? O estado de liquidación do presupuesto. Este é un dos documentos que ven nos orzamentos deste ano de Vilagarcía con respecto á execución dos orzamentos do ano anterior. Os orzamentos de Vilagarcía se aprobaron, pasou coa maioría pasou o rodillo, o PSOE, coa maioría que ten ali, e bueno, son os orzamentos que endeudan moitísimo o Concello de Vilagarcía. Bueno, isto é, para que vos fagades unha idea, o presupuesto de ingresos que tiña previsto o ano pasado. Como podedes ver, hai unha previsión inicial, hai apartado con modificacións e despois hai outras definitivas. Vale? Se nos vamos as columnas que temos á dereita, podedes ver que hai dereitos reconocidos netos, esos serían os dereitos que
que ten que cobrar o Concello por los distintos impuestos, por las distintas tasas, por lo que lle corresponde, ¿no? Entonces, logo temos a fila de recaudación neta, que sería dos dereitos reconocidos o que se recauda realmente, e despois a súa direita temos dereitos pendientes de cobro a día de 31 de decembro. Isto quer dicir que son, vamos a decir, ingresos que o Concello non percibiu todavía, pero que tiña que habelos percibido no exercicio en vigor. E ao final, a última fila, vedes que hai un exceso, un defecto con respecto á previsión. Bueno, no caso dos orzamentos de Vilagarcía, o señor alcalde e o interventor teñen a costumbre de facer moitos modificativos, englosando bastante o que serían as previsións presupuestarias. Como podedes ver, había unha previsión inicial 29.715.000 euros de ingresos que iba a ter o Concello de Vilagarcía o ano pasado, esa era a previsión, pero realmente que pasou? Pois que hubo os ingresos de 42 millóns de euros, unha diferencia de 12 millóns. Por qué? Pois posiblemente o alcalde e o interventor, bueno, interventor non, neste caso secretario, non previron gastos que lle iban xurdir o ano pasado. Entonces, durante o ano, tuveron que facer unha serie de modificacións orzamentarias, incrementar, vale, o que son os seus orzamentos mediante créditos, en este caso, para chegar a eses 42.000, vale? Evidentemente, hai unha pequena variación, vale, descoberta de 26 millóns de euros, vale? É dicir, os orzamentos iniciales de ingreso, no caso de Vilagarcía, erraban en 26 millóns de euros, vale? Isto con respecto a isto. Nos quedamos con ese dato. Hai unhas modificacións de crédito porque inicialmente se previron mal cubrir os gastos, vale? Entonces, ahora, para entender un pouco todo isto, teríamos que ir ao estado de liquidación de gastos, vale? Vou outra vez compartir. Vale. Vale. Aquí estamos no documento que sería pois a liquidación dos gastos, non? Neste caso, pois do ano pasado tamén. E aquí, pois nada, hai que botar contas, imos á páxina final, e bueno, o mismo, temos os créditos, unha previsión inicial, vale, que eran de 11 millóns, e despois hai unhas modificacións de casi, estamos falando do capítulo 1, vale, isto aquí se analizan por capítulos. Hai unhas modificacións, un incremento de 1 millón e pico para cubrir 12 millóns. Que pasa? Que realmente o que ten que pagar en personal son de 11, co cual lle dá un exceso de 1.100.000 euros, vale? Isto é como, e o fan moitos concellos como facéndose trampas, non? O solitario, crean un remanente falso, en base a que? A solicitar créditos, vale? En base a endeudar o Concello. Isto pasou no capítulo 1, pasa no capítulo 2 de servicios, evidentemente. Aquí o mismo. Había unha previsión para cubrir o capítulo 2 de servicios, todo o que teña que ver pois, servicios que se xestionen directamente ou a través de privatizacións de 11.700.000. Vale. Se fixe unha pequena modificación, un incremento de casi 300.000 euros para cubrir unha, vamos a decir, unha cantidad que estimaban en 12 millóns de euros. Que pasa? Que realmente o que pagaron foron 10 millóns de euros en cubrir eses servicios. Ollo, que aquí resulta que teñen pendiente de pago casi 1 millón tamén, co cual este remanente é totalmente ficticio. É dicir, creamos un orzamento para, en este caso, o capítulo 2 de servicios, cubrir estes servicios, o custe dos mesmos por 11 millóns, resulta que se nos vai a 12, nos pagamos 10, quedamos pendientes de deber 1, pero coa modificación que fixen, me aforro 1,5. Entendedes? Por eso, ao principio, cando dicía o de falso aforro, como fan os concellos, é dicir, se deixas facturas sin pagar, eu entendo que algunhas, por exemplo, no mes de diciembre, debido pois, a toda a burocracia, tarden, pois a veces, me parece que o plazo medio son 40 días, pero me parece demasiado excesivo deixar casi 1 millón de euros sin pagar.
porque algunhas facturas no informe de intervención así o pon, no caso do Concello de Vilagarcía, son de agosto, non son de decembro. Vale. Bueno, eso con respecto ao capítulo 2. No capítulo 3, ainda que é menos significativo, pois tamén ten un aforro, non, de 28.000 euros. E despois, onde é máis sangrante, no capítulo, no caso das transferencias correntes. Aquí xa é, vamos a decir, son subvencións, axudas que se teñen que dar. O Concello prevía unha línea de 3 millóns de euros inicialmente, se fai unha modificación de medio millón máis para chegar aos 3 e pico, pero resulta que reconoce as obligacións por 2.800.000. Vale, que pasa? Deixa outros 800.000 sin pagar. É dicir, subvencións a asociacións, colectivos veciñais que tiñan que darse ese ano. Para que? Para que eses colectivos funcionen correctamente e esas asociacións veciñales. Bueno, pois o alcalde de Vilagarcía pois, deixa de pagarlos. Co cual, vamos a ver, hai un remanente positivo de 600.000 euros, pero non é real. Vale? Por qué? Porque hai que restar eses 800 que ten que pagar ou que tiña que haber pagado no exercicio do ano pasado. Bueno, e en este caso, nas inversións reales, no Concello de Vilagarcía non tiña cartos. Que fixo? Solicitou un crédito, vale? Entonces, para facer todo o que tiña pensado facer de inversións reales, que se iba este ano, non o ano pasado. O ano pasado tamén tiña solicitado un crédito, pero sí que tiña algo de cartos. Este ano, pois, visto, como non lle daban as contas e a deuda que tiña por pagar se vai a máis de 13 millóns de euros, despois vos enseñarei o documento, pois para este ano solicitou outro crédito me parece que foi a banca. No ano 2020 tiña para as inversións reales, o que recolle o capítulo 6 do gasto de calquera orzamento, tiña unha cantidad inicial pensada de 2 millóns de euros. Vos fixadevos a locura de modificación que fixo. Fixo unhas modificacións orzamentarias por valor de 9 millóns de euros para cubrir, vale, supuestamente, unhas inversións por 11. Pero resulta que realmente fixo 3 millóns en inversións, é dicir, deixa un remanente de 8 millóns libre que poderá utilizar este ano, evidentemente, para o seu gasto e capricho de 8 millóns. E isto, en todos os capítulos, bueno, pois, ao final, no caso do ano pasado, resulta que o Concello de Vilagarcía tiña pensado inicialmente 29 millóns de euros para gastos, para cubrir todos os gastos que ten o Concello, fixo modificacións, ven a través de créditos, ven a través de subvencións que poden vir, pois, da Xunta de Galicia, que lle poden solicitar para calquera cosa, por exemplo, obras que se cofinancian, ven a través das diputacións, bueno, neste caso a Diputación de Pontevedra, ou ven a través dos fondos que moitas veces ao largo do ano se aproban no goberno. Ao final, os créditos que tiña pensado cubrir, os cartos, era de 42 millóns de euros. Que gastou? Gastou 29. Lle queda un remanente de 12 millóns de euros, que justamente coincide casi co que debe en créditos o Concello de Vilagarcía. O Concello de Vilagarcía a día 12 ten unha deuda de case 13 millóns de euros. Vale, vou pasar o documento para que vexades un pouquiño pois como ten a clasificación en este caso do remanente o Concello de Vilagarcía. Algúna pregunta hasta aquí? Lo digo por non estar dando a chapa solo ou se queredes consultar algunha cousiña, vale? Sí, falaches antes de que había uns cartos que tiñen que dar a asociacións, e esa pode pasar olímpicamente de dadas, non? Sí, evidentemente queda a criterio do alcalde. A ver, polo general hai convenios que se firman todos os anos. Polo general, incluso no propio regulamento municipal se acorda, non, que pois, os concellos teñen que facilitar a participación das persoas e dos colectivos e asociacións, e a vez tamén hai unha lei de participación cidadana que recolle que estas asociacións teñen que ter pois os fondos que os concellos teñen que xestionarlle directamente ben a través deles ou ben a través doutras entidades que llas dean. Entonces, o de pode pasar ou non é relativo, evidentemente non teñen ninguna obriga, pero sí que hai normas que recoñecen que estas asociacións para o bo funcionamento, sobre todo da participación cidadana, do que é da actividade social, do colectivo social, da política ciudadana, porque non deixan de ser pois con eses vistos, sí que se teñen que cubrir. Entonces, inda que o Concello diga pois que non ten fondos, sí que pode solicitalos ben a Diputación, ben a Xunta, ben ao Goberno Central para
dispor de remanente para estes colectivos. Entonces, o normal é que os dean. Evidentemente, moitos concellos se fan un pouco, a veces, se as asociacións presentan as memorias con falta de documentos ou calquera defecto de forma, se fan un pouco locos e intentan, pois, non dalas. Tamén moitas veces cuidado, con estas axudas a veces suelen ser de concurrencia competitiva, que debería ser o normal. Outros concellos xogan con estas asociacións como maquinaria electoral, dando as axudas a dedo, e a designación directa. Pros e contras, pois o pro da designación directa, vale, da concurrencia non competitiva, é que as asociacións dispoñen deses cartos para facer as súas actividades antes de presentar a memoria justificativa. Vale, ese sería un pro. En contra, de que si eres amigo do alcalde, posiblemente tú a cobres antes que alguén que non o sexa. Entonces, moitas veces estas axudas, inda que son algo injustas, deberían ser de concurrencia competitiva. Tú presentas unha memoria, te justificas e evidentemente pasa por un, vamos a decir, non un tribunal, pero pasa un filtro que da outra maneira solo sería a criterio do alcalde. Eu tiña unha dúda. Bueno, que me xurde así o estar escoitando sobre isto. A única forma entón que ten un concello de aforrar sería o máis sinxelo sería pois non sacar a concurso moitos dos servicios igual que ten, non? Podes entender así? No, sí, non é sacar a concursos, porque evidentemente volvo por o exemplo do caso da economía doméstica. Eu, evidentemente, se teño un coche e se me rompe o embrague, claro, me sale máis barato comprar o embrague por internet e porllo eu, pero eu non sei tal vez. Entonces, evidentemente, hai que estudiar moitas veces pois que servicios se poden municipalizar, remunicipalizar e cales, pois, evidentemente, debido á complexidade de algúns servicios, pois se teñen que levar externamente. Pero volvo a decir, moitas veces pois se trata de algúns servicios que sí se poden levar directamente aos concellos. A mí me parece ridículo, por exemplo, poño o exemplo do meu concello, aquí no Carballiño, que a recaudación, tendo unha tesorera con habilitación nacional e dos técnicos, a recaudación estea privatizada e traballe na empresa a muller do alcalde. Quero dicir, hai cousas que son totalmente que non teñen sentido. Vale, entonces, volvo a decir, ese ganancial do 20% que se suele dedicar ás empresas, inda que evidentemente teñen que salir 3 ofertas, os contratos maiores son 3 ofertas, exposición pública, etcétera, etcétera, a empresa vai ter un ganancial. Que non nos vendan o relato de que nos din moitas veces, non, é que non se pode xestionar directamente porque é moi caro, é porque perde cartos o concello. É dicir, entonces as empresas privadas se meten e loitan por estes contratos porque van perder cartos. Non. Entonces, cuidado con ese relato. Eu entendo que non haxa en algúns concellos capacidade, porque non teñen personal, pero en outros casos é vagancia e é comodidade do grupo de goberno. Aquí pasou, por exemplo, outro caso, o servicio do SAF. O servicio do SAF está privatizado, o podía levar o concello. Que pasa? Na maioría de Que o concellos está. Sí, Perdón. claro, sí, na maioría. Que pasa? Que a concelleira, en este caso de Asuntos Sociales, tiña que erguerse a 7 da mañá de lunes a sábado para firmar as follas de traballo e estar no concello ás 8:30 cando acaba a xornada para tamén firmalas. Claro, o que pasa é que non gusta a veces pois erguerse a 6 da mañá e ter que estar outra vez no concello ás 8 da tarde, pese a que haxa dedicacións parciais e dedicacións exclusivas. Entonces, vai un pouco neso, na comodidade do político, ao final. Vale. Vale. Bueno, o normal, sí, é dicir, que se se pode xestionar directamente se aforran moitos cartos. O caso máis sencillo temos en Teo, cando no seu momento remunicipalizou o servicio da auga. pues sí, é certo, fai un par de anos, non? No primeiro ano tuvo un aforro, me parece que foi de casi 500.000 euros con respecto ao que se estaba pagando a empresa concesionaria que estaba levando. Algunha cuestión máis ou continúo? Sí, mire, eu tiña unha pregunta. Cando estivo explicando antes o das modificacións, non o entendí moi ben, porque tense que justificar de alguna maneira esas modificacións que se fan ou... Sí, a ver, calquera alcalde, polo general, cando escoitamos nun pleno,
o de, bueno, a aprobación das extrapresupuestarias, tal, son esas modificacións. É dicir, ao principio solen as por ao principio do pleno porque as pasan así por riba e ao final telas que aprobar se ou si se queres que pois, as empresas e os que prestan servicios os concellos obren. Vale? Son modificacións que se teñen que justificar, evidentemente. Como as justificas? Pois, por exemplo, no caso de Vila García, pois fan unha mala previsión. Entonces, tú si, a ver, o caso máis sangrante é o do personal. Tú xa sabes se tes unha RPT, unha relación de postos de traballo ben regulada, tú xa sabes con que personal vas contar, o que tes que pagar, e salvo que quites unha OEP ese ano e tiñas que cubrir algunha vacante, xa sabes casi o 95% dos cartos que che van para personal. De feito, este ano, co incremento do 0,9%, moitos interventores axustan casi ao céntimo o que van cobrar. Evidentemente, entonces tú non podes facer unha previsión de decir, bueno, teño 100 personas traballando no concello, pois cada unha cobra 1.000 euros, 14 pagas ao ano, pois a mí me salen as cuentas claras, non? Dicir, serían pois 1.000 por 14 por 100 personas. O que non pode ser dicir, saber que se vai facer falta 1.400.000 euros, dicir, non, vou estimalo en 1.100.000, a ver se algún colla baixa e enferma, ou dicir, non, tú sabes que contas con eso. Que pasa? Que é moi cómodo tirar a baixa e despois, vale, como justificas a intervención? Non me chegan os cartos para pagar as nóminas. E hai que contar que tal vez teñas que crear algunha bolsa, algún personal laboral, bueno, pois me faltan 300.000, ponlle 500. Como facemos? Pide un crédito. Hai axudas para contratar da Xunta? Sí, solicitas tamén. Hai axudas da Diputación? Sí, mira a ver se podemos pescar por aí. Entonces, vale, é dicir, é facerse trampas realmente, porque ao final o que estás endeudando o concello. É dicir, tes un remanente, sí, pero é falso. Entonces, xa digo, no caso do personal é moi sangrante. É moi sangrante que non sepa un alcalde e o propio, moitas veces, os propios secretarios sean partícipes de, vamos a decir, estas pequenas triquiñuelas, que ao final non favorecen para nada a ningún concello. Pero bueno, son cousas que, evidentemente, a normativa permite. Evidentemente, si teñen que justificar todos eses incrementos. Ora, non teñen, no caso, no capítulo de personal, aí son moi estritos, pero, por exemplo, no caso de obras ou de inversións, tú podes solicitar, pois, cofinanciar non unha obra. Por exemplo, aquí se vai facer coa piscina, a mitad, bueno, o 40% paga a Xunta, o 60% o Concello do Carballiño, pero eu non teño que justificar que a faga este ano. Os cartos, a Xunta nos vai mandar este ano. Eu podo non facer esa obra, facer unha modificación de crédito para outra cousa que me interese, lle digo a Xunta que a fago o ano que ven, ou para dentro de 2. E de feito pasa así, porque aquí temos a Casa de Papel, a fábrica de papel, vamos a decir, é unha casa que estaba en ruínas, que, bueno, era un monumento, o Concello o comprou, non o registrou no seu momento, se denunciou, bueno, aí hubo un jaleo increíble. O Concello estuvo nos xulgados cos propietarios, pero estando nos xulgados cos propietarios, a Xunta invertiu nesa casa 1,5 millóns de euros. É dicir, non era titularidade do Concello, bueno, e aí hubo un jaleo, ao final o Concello comprou, se deu feito con esa propiedade, pero no que nun principio iba a ser 90.000 euros, ao final o Concello, por problemas judiciais, pagou casi 1 millón de euros máis. Entonces, claro, pode justificar, deberían justificarse. O que pasa é que cando nos concellos goberna quen goberna na Xunta, ou cando nos concellos goberna quen goberna na Diputación ou no goberno central, suelen relaxar esa fiscalización, non? Entonces, aí veñen os problemas despois judiciales sempre. Xa, unha cousa máis, se un concello se aforra eses cartos que son ficticios, despois eso queda como unha deuda, non? Teños que acumularse nunha deuda, ou teños que pagar o ano seguinte, non sei como será. Depende do que aforre. Por exemplo, no caso de que non pague as facturas, as ten que pagar o ano que ven. Non, é dicir, se un concello este, por exemplo, en diciembre, contratou cunha empresa para facer unha carretera, resulta que o pago o fai en xaneiro, vai non ter que facer. En vez de ir a cargo do crédito do ano pasado, o alcalde dirá, non, é que non se gastaron estes 50.000. Bueno, pues estes 50.000 resulta que 40.000 eran para a carretera. Valos ter que pagar este ano. Por iso digo que a veces estes remanentes son ficticios e non podes contar con eles. Os alcaldes solen anunciar, non, temos un remanente de aforro, están as contas saneadas, e este remanente ahora ímolo gastar, e despois chegan e non teñen nada realmente, porque
primeiro, tes que facerte cargo dos pagos que tes pendientes. E despois, no caso dos ingresos, hai algúns que son de dudoso cobro moitas veces. Por exemplo, o pasar 4 anos, hai algúns que decaen. Entonces, os propios interventores, cando fan os informes de remanente, xa o poñen nunha línea. Cobros de dudos, dereitos de dudoso cobro, porque saben que nunca se van a chegar a cobrar. No caso, por exemplo, o ano pasado, nos orzamentos de Ourense, tiñan un remanente de, me parece que era 1,5 millóns, me parece que tiñan saldos de dudoso cobro casi 600.000 euros, a mitad. É dicir, os interventores moitas veces non se pillan os dedos con estas cousas e solen facer informes desfavorables. Vamos a ver agora o de Vila García para que vexades un pouquiño como non se pillan os dedos con estas cousas. É dicir, o secretario poderá facer caso e redactar a memoria da alcaldía, non, con respecto aos orzamentos, pero os interventores, sabes, solen ser xente seria, teñen unha posición, son habilitados nacionales, quero dicir, se xogan moito, entonces non suelen pasar por riba estes detalles. De feito, os que se chaman reparos de intervención son esos, son negativas que poñen os interventores a que se aproben certas cousas. Que pasa? Que os alcaldes teñen a potestad de levantar eses reparos. E despois veñen os problemas, veñen os juicios, e veñen todas estas caralladas que conocemos e que vemos pola televisión, non? Que temos constancia nos medios de que en tal sitio o alcalde está denunciado por prevaricación, en outro sitio pois malversou tanto. Bueno, pois de aí, como se suele dicir, de aquellas aguas estos lodos. Dicir, os informes de intervención son o que teñen a vixencia xurídica. Un informe de intervención negativo, cun reparo suspensivo, pode ser levado a un tribunal tranquilamente. Gracias. Manuel, bons días. Hola, bo día, Miguel. Non sei quen iba a falar agora. Pero bueno, aí con referente aos reparos de intervención, o sea, xa sabes, non? Se poño o exemplo aquí do noso concello. Xa non vou falar do apartado de gastos, que é un despropósito, simplemente xa partindo da base dos ingresos, o que levas falado hasta agora, non? A previsión de ingresos é un total despropósito, se teñen a potestade de engrosar, de engordar ese apartado de ingresos, cando despois na liquidación presupuestaria, na liquidación dos orzamentos, ao final nunca se chega a ese tipo de ingresos, pero despois os gastos si se executan en base a eses ingresos, porque a débeda sempre vai engordando. Eu se poño un exemplo aquí, por exemplo, aquí para este ano se fai unha estimación de ingresos, por exemplo, da IBI da urbana, da contribución, de 2 millóns de euros. Cando vas a mirar todos os orzamentos anteriores, e nunca, en ningún, se chegou a máis de 1.200.000 de ingresos. Entón, co que quedan 800.000 euros de déficit xa aí. Entón, o que me sorprende é que dende Facenda, que se lle permita este porcentaxe de endebedamento aos concellos. Aquí, despois, ao final de ano, na liquidación, o superávit, aquí, por exemplo, para este ano se conta con un superávit de medio millón de euros, vale? Pero despois vas a ver as liquidacións anteriores, sempre, porque claro, tens que ir sempre as anteriores, ata chegar a esta, e resulta que, como aquí temos unha práctica, a nosa alcaldesa ten unha práctica moi común de executar os orzamentos en base a recoñecementos extrajudiciais de crédito, que xa no pleno anterior aprobamos un recoñecemento de 1 millón de euros para pagar facturas atrasadas, o sea, ese superávit xa queda totalmente desfalcado, vamos. Entonces, o que me sorprende é que dende Facenda se lle permitan esas cousas. Aquí tiñamos unha deuda inmensa, chegamos a ter para un concello de 15.000 habitantes, casi 14 millóns de euros de deuda, chegamos a ter. E, bueno, agora a débeda bancaria se está pagando porque hai que pagala, é algo que hai que pagar, pero claro, cando deixas facturas sin pagar, aí ven o problema, non? Entonces, non sei se é unha práctica común en todos os concellos, isto de engordar os ingresos, pero si é unha práctica que deberíamos denunciar e estar moi ao loro desas cousas, non? No plan de gastos, xa dixen antes, o sea, cando ti a principios de ano, xa no mes de febreiro, marzo, executas fas un recoñecemento extrajudicial de crédito de 1 millón de euros
para pagar facturas de anos anteriores, ese orzamento queda totalmente obsoleto xa, o sea, de papel mollado puro e duro. Entonces, un auténtico despropósito esta a xestión que se fai dende a maioría dos concellos. O sea, que creo que deberíamos de estar ao tanto desas cousas e denuncialas por ceo, mar e terra, vamos. Nada máis. Sí, o problema, sí, Román, o problema é que a lei orzamentaria, incluso a de Facendas Públicas, permite un endeudamento de ata un 75% sobre os ingresos consolidados, e é excesivo. É excesivo porque algúns concellos, como imos ver agora no caso de Vila García, chegan casi ao 50 e pico e se endeudan por la mitad dos seus ingresos. Iso é unha locura. Entón, o problema está aí, en que a lei permite hasta o 75%, bueno, 74%, vale? Por debaixo do 75%, é dicir, hasta o 74% dos ingresos consolidados, é dicir, non dos finales definitivos. Entonces, cuidado, que aí, claro, aí hai moita pillería en ese sentido. Bueno, vamos a seguir Manuel, muy buenas, sí, perdón, soy Miguel. sí. Mira, era una cuestión. Yo por lo que estuve mirando aquí de Sada, a esto yo para mí son patatas calientes, hipotecas heredadas y demás, ¿no? Son estos gastos que vienen de los juzgados, o sea, de unos terrenos que se expropiaron y que se miraron como si fueran, ¿cómo se dice?, como rurales, ¿no? Y después tienen otra clasificación, y entonces hay que pagar la diferencia de licencias que se dieron en su momento, que eran totalmente ilegales, ¿no? Y que entonces va al juicio y se va pasando de un gobierno local a otro gobierno local, cosas de hace 20 años, de hace 10 años, ¿no? Que hipotecan totalmente la gestión de la alcaldía. Entonces, ¿esos entrarían dentro de estos gastos o esos van aparte? Son, digamos, son futuribles, sí, cosas, sentencias que tienes que cumplir y demás, y que a lo mejor vas recurriendo, vas llevando para otro lado, ¿no? Y se lo vas dejando al que venga por delante. ¿No tendré eso? Sí, vale, che comento como funciona eso. Evidentemente, a xestión no momento de quen goberna é do alcalde. O que pasa é que a responsabilidade xurídica é do concello. Entonces, claro, eso vai minar as arcas municipales. Eso evidentemente se hereda. É dicir, eu che poño o caso, estou analizando, vamos a presentar ahora enmendas aos orzamentos de aquí do Carballiño, estou analizando toda a documentación, e aquí hai dúas sentencias que posiblemente lle supoñan ao noso concello un gasto, vale, de casi 1,5 millón de euros, vale, hai dúas sentencias judiciales de dous derribos que ten que facer sí ou sí o concello, porque no seu momento deu licencias sobre terrenos que non estaban dentro da ordenación do PEXOM, no? Ordenación urbanística. Entonces, estou falando do ano un é do ano 96 e do outro é do 2005, se non me equivoco, gobernando no seu momento o PSOE, no 95 o PP, perdón, no 96 o PP, no 2005 o PSOE. Ahora vanlle ao lombo ao alcalde, ao actual alcalde, pero el herdou, non quero dicir que o fixera ben o actual alcalde socialista, que tamén é un desastre, pero herdou estas negligencias que no seu momento fixeron outros alcaldes. Isto evidentemente lastra o concello, lastra a economía e sobre todo limita, non, a calquera equipo de goberno a facer moitas cousas. Claro, estamos falando de que evidentemente ahora o máis seguro é que aquí o alcalde utiliza o remanente para pagar estas dúas sancións económicas, pero se non o tuvera, pues evidentemente tería que pedir un crédito a unha entidade bancaria, así de fácil. Entonces, claro, tú si pides un crédito, evidentemente, pues despois tens que pagar as súas cotas anuales. E isto non deixa de ser un exercicio de endeudamento po concello, vale? Porque o ano que ven, dos ingresos que vai a facer, xa sabe que unha parte que lle correspondan, van ter que pagar ese crédito que pidiches no seu momento para facerte cargo a estas responsabilidades xurídicas. Entonces, son gastos que tamén van dentro do orzamento, vale? Sí que se recoñecen. Suelen ir no capítulo, se non me equivoco, 3 do gasto, que é todo o que teña que ver con financiación coas entidades, en este caso, que nos prestan os créditos. Poden ser ben o Banco Central Europeo, pode ser o Banco Central de España ou calquera entidade financiera, como a banca, como pues, calquera caixa. Algo máis ou continuamos? Alguna dúda máis?
Vale, continuamos entonces. Correcto. En calquera momento, se queredes preguntar, interrumpídeme e me preguntades calquera cousa ou comentades, vale? Bueno, aquí, volvo a decir, despois de analizar un pouco o que os documentos, non, de peche de exercicio do ano anterior, a mí me gusta sempre ler os informes de intervención, porque xa che dan un pouco a visión, non, do que te vas a topar con respecto aos orzamentos deste vindeiro ano, que non deixan de ser moitas veces, pois, casi sempre, non, un copia e pega do ano pasado con respecto ao que se está facendo. Eu cando me pasaron as compañeras de Vilagarcía os documentos dos orzamentos, eu mirando nos exercicios de axuste do ano pasado, non, o que sería de finalización, eu xa me facía unha idea de como iban ser os orzamentos deste ano, non me equivocaba por moito, é dicir, de feito, coincidía moitísimas cousas co informe de intervención. Bueno, nada, aquí son números que ao final, pois eso, intentan, pois claro, o informe de intervención intenta ser o máis transparente posible. Bueno, eu me vou aquí, marquei en roxo que me parecía así máis salientable no caso do informe de intervención. Por exemplo, aquí no capítulo 9 de pasivos financeiros, xa di claramente que se vai recoller pois, un crédito de 3,5 millóns para cubrir todo o que teña que ver co gasto de SEIS de inversións, porque o Concello de Vilagarcía para este ano, debido ao endeudamento que ten de atrás, non dispoñía de cartos. Entonces, pois nada, xa o di claramente que vai pedir un crédito e que non se atopa afectado polas limitacións, vale, que vos decía antes, do 75%. Entonces, o informe, bueno, máis adiante dirá que, bueno, non é o máis correcto. Tamén di que na memoria da alcaldía se recolle a creación de novas plazas, isto é con respecto á relación de postos de traballo, pese a que o alcalde lle dixo que non era unha modificación de RPT. Vamos a ver, no momento en que tú modificas as plazas de calquera RPT ou os cartos que se van a destinar a estas plazas, evidentemente é unha modificación da RPT, por moito que o alcalde diga que non. De feito, aprobaron unha modificación encuberta da RPT coa aprobación destes orzamentos. Despois, bueno, este é un detalle que marquei eu, isto é un erro que fan en moitos concellos, con respecto ao que son o cadro de personal, vale, de actualizar sempre as pensións, o fan coa subida do IPC, e o máis correcto, ao falar de pensións, tiña que ser co sueldo mínimo interprofesional, pero bueno, este é un erro que fan moitos concellos que, bueno, poden elixir si facelo o IPC ou o sueldo mínimo interprofesional. Evidentemente, este ano lles conviña máis acollerse ao IPC, porque subiu moito menos que o sueldo mínimo interprofesional. Despois, nada, sinalar neste caso nos orzamentos de Vilagarcía que, bueno, non existe unha absoluta correlación entre as retribucións que figuran no anexo de personal, vale, para os distintos postos e os créditos de personal. Non se axustaban o que serían a masa salarial. Por que? Porque deixa algunhas gratificacións a criterio do alcalde. Vale, que quer dicir isto? Que, bueno, se algún traballador é máis da corda do grupo socialista que goberna ali, pois tal vez terá algunha gratificación máis que outros. E isto suele non facer moitos alcaldes, e non deixa de ser unha cacicada. A lei o permite, sí o permite, vale? Sobre todo con respecto ao que son os complementos do personal, tanto de funcionario como de personal laboral. Eso no caso de Vilagarcía. Aquí no caso de Carballiño ainda é peor, porque aquí a policía local tiña que haber 15 oficiales, ten 7. Como fan para cubrir os turnos? Pois solicitan o día libre e se presentan como voluntarios para cubrir ese día. O cual, se están cobrando por xornada laboral 50 euros diario, como voluntario cobran 150. E claro, polo general suelen ser 2 ou 3 os que fan hasta 5 turnos a semana. Son así amiguitos do alcalde e, bueno, isto funciona así. É unha cacicada, pero volvo a repetir, a lei o permite. Como vedes, aí vedes a dotación. Perdón, Manuel, aí Sí. nese concepto de que falas, se podería exigir ou levar aos xulgados para que quede regulado na RPT ese tipo de bonificacións, non? Non, porque son gratificacións, me entendes? Entonces, os complementos así, a ver, eu por exemplo daqui, aquí o señor alcalde decidiu sacar un complemento de productividade me parece que son 20 euros diarios solo por asistir ao traballo, solo por asistir. Joder. Es decir, estamos falando de que por asistir, que é a túa obligación para cobrar a nómina, aquí teñen desde o ano pasado unha gratificación, unha bonificación de asistencia.
Eso na empresa privada é inconcebible. É dicir, se non vas traballar, non é que non teñas esa gratificación, é que te poden despedir os 3 días se non apareces. Bueno, pois aquí o señor alcalde, para ter contentos a algúns amiguitos e algúnas familias que moven moitos votos, teñen, además, algúns, non todos, porque hai que ter un criterio, e aquí en este caso o alcalde o fai de maneira ao seu criterio, mediante decretos da alcaldía, que tú sabes como van, gratificacións por asistir, bonificacións en este caso, por asistir ao seu posto de traballo. Isto xa é algo inconcebible, de verdad, pero bueno, a lei o permite, evidente. Eu te decía porque aquí, o sea, xa sabes, cando conseguimos votar abaixo a primeira RPT aquí a nosa alcaldesa, nesa segunda que se aprobou, todas este tipo de gratificacións pois están reguladas na nova RPT e daí non se pode mover, o sea, estipulado polo xulgado. Entón, por iso, que hai diferencias entre un e outros, dependendo quen sexa, que si, uns cobran unha persoa que executa o mismo traballo e a mesma categoría profesional e no mismo departamento, ao mellor hai unha diferencia de 100 euros de unha a outra, claro, dependendo, pero bueno, conseguimos que eso se regulara na RPT, que daí que non se movera. Entón, por iso, sí, pero mira, aquí Roman, aquí tamén, bueno, cando noutro mandato íbamos en coalición, aquí tamén denunciáramos unha RPT que tamén tiña moitos defectos. Que pasa? Que non deixan de ser gratificacións, e iso é imposible de regular as gratificacións, porque eso son a criterio da alcaldía sempre. É dicir, o alcalde ve boa predisposición, sabes, que ve que en vez de chegar ás 8, os traballadores chegan ás 7:30, bueno, eso nun mundo ficticio, quero dicir, pero bueno, en vez de chegar ás 12, arrastras, despois de tomar o café, de facer as compras, pois fan o esforzo, chegan ás 12 menos 10, quero dicir, eso o alcalde, o calquera alcalde ten que premiar, o premia, lle dá bonificacións, hombre, como non, dicir, viniste a las 12 menos 10, que menos que te lleves 100 euros máis diarios por tu buena labor de funcionario, quero dicir, é ridículo, pero son gratificacións que ao final tú o terás visto nos decretos da alcaldía, as propón o alcalde, as firma e ya dá, e non ten máis que unha cacicada, sí, pero bueno. Bueno, nada, con respecto ao informe de intervención, eso, como vedes, a valoración da RPT da propia de Villagarcía pues, presenta bastantes cousas irregulares, a interventora Llodí, vale? O deixa moi claro. E, bueno, pouco máis con respecto a isto, é dicir, o Concello de Villagarcía nos seus orzamentos, pois eso, recolle pois moitas carencias, non? Sobre todo a hora de facer pois uns orzamentos útiles a cidadanía dali. De feito, o propio informe di que o crédito, espera, creo que puña ao final, o crédito que pide, que non debería pedilo porque o ano pasado deixou sin executar moitísimos cartos con respecto ao que se había dado. Entonces, mira, isto como os comentaba, o nivel de endeudamento, como vedes, é dun 58%. A lei me parece que o fixa en 75%. Sí, aquí está no documento. Como está aí en roxo, aquí. O vedes, verdad? Entonces, claro, isto é xogar con lume, porque que un concello chega a un endeudamento, en este caso, como de Vilagarcía, hasta un 58%, é excesivo. Por qué? Porque non vai dar quitado adiante ningún proxecto realmente. Si está interesado, evidentemente o Grupo Socialista de Vilagarcía non está interesado en quitar adiante nada. De feito, pois as compañeiras dali, que encabezadas por María, están sempre tira, que é unha cousa que, bueno, unha cousa de negligencia e de deixadez que, bueno, que raya, pero absurdo casi. Bueno, con respecto aos orzamentos de Vilagarcía, que vos quería, por exemplo, en este caso, dun concello endeudado por riba das súas posibilidades, vámoslo deixarse aquí, porque era o que me interesaba que virades, sobre todo con respecto aos documentos dos orzamentos. Alguna preguntiña máis ou seguimos para adiante? Vale, Sí, seguimos mira, entonces. sí, perdón. Sí, perdón, sí. Sí, eu tiña unha pregunta. Quería saber que opinión tes sobre se se podería solucionar de algún modo ese tipo de cousas, non? De que se poda endeudar ata un 58% e despois o Concello non vai poder invertir probablemente nin ese goberno ou outros que veñen despois
non pode realizar as inversións desexadas por culpa dese endeutamento que ademais non ten un objetivo para de inversión, non? Sí, a ver, eu non son técnico en finanzas, algo sei de fiscalidade e algo pouco máis, pero eu aquí o problema eu o vexo en como está plantexada. Primeiro, a Lei de Facendas Públicas, vale, e despois o propio sistema de fiscalización que marca a lei, bueno, non é a lei de base, senón é o regulamento 2568/86, sí, creo que sí, o ROF, sí. En como se fiscaliza isto? Estamos falando de leis que se aprobaron nos anos 80 e que evidentemente a día de hoxe pois quedan desfasadas e despois de tantos anos casi todos os interventores e todos os secretarios saben as rendixas que teñen estas leis. Como evitar todo isto? Había que facer unha reforma integral, tanto a nivel fiscal como a nivel financiero, non só dos entes locales, e aquí non só digo concellos e incluso diputacións, sino tamén a nivel de comunidades autónomas. A mí me gusta moito, por exemplo, goberne quen goberne, Madrid, me refiero, porque é unha maneira de fiscalizar mellor os orzamentos. A lei presupuestaria estatal, porque é unha lei, e todos os anos se modifica, ten que pasar os filtros xurídicos. A mí me gusta e é correcto como se fai. Evidentemente, cando goberna a dereita, pois ten as súas cousas, non? Que bueno, estamos nas antípodas, non? No que respecta ao que sería a súa redacción, pero sí é verdad que se actualiza constantemente todos os anos. Entonces, eu creo que en ese ámbito, sobre todo de actualización, se tiña que crear, pois, xa digo, redactar unha lei nova que fiscalizase mellor, non? Toda esta situación que se contemplan e que pasan nas entidades locales. E xa non falo só dos concellos, sino tamén as diputacións que teñen as súas carencias. Pero bueno, eso é complicado hoxe en día de quitar unha proposta así, porque teria que ser casi unha lei orgánica, e as leis orgánicas requieren de maiorías absolutas e en algún caso incluso especializadas no Congreso e no Senado. Entonces, de momento, evidentemente, cando o PP tiña maioría, incluso o PSOE non o intentaron sabendo que había esta situación, porque isto é algo que se lastra de atrás, pois evidentemente ahora coa correlación de forzas que temos no Congreso é inviable e non saldría adiante. Pero esa sería, bueno, eu creo que sería a solución, non? Decir, reformar o que é a Lei de Facendas Públicas, o propio ROF, xa digo, son leis do ano 80 e pico, e actualizalas a situación que temos agora, sobre todo, pois, con respecto á fiscalización do mismo. Certo é que as leis Montoros, pois no seu momento, pois buscaban fiscalizar, pero buscaban fiscalizar engañosamente, porque o que pretendían era que as entidades locales se fixesen cargo do malgasto que no seu momento fixeron as administracións centrales. Entonces, era unha forma de recortar gasto, pero errónea, vale? Porque era botarlle a culpa aos concellos do que había feito mal no seu momento a administración central. Bueno, pues nada, seguimos entonces, se vos parece. Nada, vos vou por exemplo, para que vexades un pouquiño, que preparei aquí unhas tablas, non veñen así, polo xeral, tuve nas que preparar, porque polo general suelen pasar os interventores e os secretarios suelen pasar a información un pouco máis, vamos a decir, máis difusa, non? Para que sea máis difícil facer a lectura transversal dos orzamentos, porque calquera orzamento, os ingresos calquera persona os pode entender, é dicir, son ingresos que veñen de impostos, pero despois a hora de interpretar o gasto a veces hai que facer unha lectura transversal e é moi complicada. Entonces, mira, preparei unha tabla, la vou pasar porque vai ser moi fácil de entender. De todas formas, despois vos enseñarei como veñen, non? Pois, como veñen realmente, como a suelen pasar tanto dende a intervención desde Secretaría. Un minutiño que vos poño esta tabla. Aquí. Vale. Como podedes ver, aquí é moi fácil de interpretar o que son os gastos. É dicir, se facemos unha agrupación, así, vamos a decir que pomos todo, vemos que podemos por un lado capítulos, onde vai cada un, capítulo 1 é de personal, capítulo 2 servicios, capítulo 3 inversións, capítulo 4, bueno, capítulo 6 inversións reales.
Así, posto así, se pode entender perfectamente calquera orzamento, non? Dicir, temos que, pois, neste caso, na área 1, que sería, pois, de Administración Xeral de Seguridade e Protección, temos que, pois, capítulo 1 serían soldos, como podes ver, tedes aí funcionarios básicos, funcionarios, complementos de antigüedade que hai que pagar, complementos de destino, complementos específicos, outros complementos, vale? A Seguridade Social, vale? En este caso, como podedes ver, material de oficina se mete en capítulo 2, que serían servicios, vale? Por qué? Porque o material de oficina se fai mediante un contrato de suministros. Se che fan falta 100 bolígrafos e 100 paquetes de folios, polo general se fai un contrato menor e sempre lle compras, pois, polo general, a mesma empresa que che surte de outras cousas para material de oficina. Entonces, o dito, ese gasto iría ao capítulo 2. En este caso, no grupo de programa 13, que sería grupo de programa 1, grupo 32, subgrupo 11, etcétera, que isto xa o expliquei na outra como se fai a lectura, temos a seguridade e orden público, o dito, 220.000 euros por funcionarios, en este caso a maioría son policías locales, os complementos que teñen, como podedes ver, a seguridade social, e despois, como vedes, en capítulo 2 irían 20.000 euros para mantenimiento de transporte, vale? Son servicios que se teñen que contratar ben a través de contratos menores ou contratos maiores, en este caso son todos contratos menores, porque o aluguer de vehículos se fai a través dun contrato de suministros, vale? En este caso non quedaría limitado aos 15.000 euros máximo, 40.000 se son obras e 15.000 se son outros contratos menores. Combustibles e carburantes, bueno, todo eso, como podes ver esta tabla, pois se se pon así, se interpreta máis facilmente, vale? Que pasa? Que non suele vir así, vale? Suele vir, vos vou poñer para que vexades, a ver, un minutiño, informe, a ver esta. Bueno, pois non teño aquí a má hora, un minuto, a ver se me aparece. Informe. Bueno, pois non teño por aquí, a ver aquí, non teño ahora por aquí ninguna ficha a mão. Bueno, non suelen vir así tamén ordenadas. Vale, teño aquí unha. Esta é, bueno, a liquidación do presupuesto, vale. Esta sería outra liquidación do presupuesto. A ver. En este caso, esta sería, pois, como podedes ver, a liquidación do presupuesto do ano 2019, no Carballiño, ten a mesma estrutura que a de Villa García, como podedes ver, créditos iniciales, modificativos e definitivos. Vos vou enseñar a liquidación do ano pasado para que vexades o que fan os concellos cando se lle dan cartos para COVID. Un minutinho. Aquí o teño, vale. Que isto tamén en moitos concellos bueno, é unha aberración o que fan, sobre todo o que fixeron. Vale, aquí estou co estado de liquidación do orzamento do Carballiño. Como podedes ver, aquí teñen problemas, como comentaba Román antes, co tema da RPT. Fixadevos, todo o subriñei, o desaxuste que hai sempre en temas económicos con respecto a traballadores. Había unha previsión de 217.000 euros e resulta que ao final pan realmente 172. Non, neste caso se fai unha modificación rebaixando, vale, con cual lle queda un remanente positivo de 48. Que pasa? Que o que aforra co personal fixo, funcionario, o ten que despois contratar temporalmente, porque non dá coberto. Entón, tiña unha previsión de 8.000 euros e ao final ten que pagar, menos mal, que mediante axudas e convenios coa Xunta e coa propia Diputación, 92.000 euros a maiores en contratación de personal laboral.
Vale. Isto no Concello de Carballiño pasa, o deixei marcado en todas as follas, onde haxa algo que teña que ver con personal funcionario laboral, hai un desaxuste bárbaro económico. Por que? Pois temos unha RPT que está no xulgado e que ten unha mala valoración, é dicir, non ten unha valoración adecuada porque hai funcionarios do grupo C1, por exemplo, que teñen unha categoría 14 facendo as mesmas funcións e con mesma antigüedade, e hai outros que teñen unha categoría 20, xa excedendo o máximo que permite po C1, que creo que era o 19. Entonces, é unha RPT que está feita cun criterio partidista. Aquí está denunciada, todavía non saliu a sentencia, pero bueno, estamos a espera do que pase. Logo, vos fixadevos, aquí marquei en roxo como noutras cousas atinan hasta o último céntimo. Por exemplo, o convenio da Diputación da recollida do lixo, hubo un modificativo, pero atinou hasta o último céntimo, 790.272,99 euros. En cambio, por exemplo, se me vou un pouquinho máis arriba, a reposición de redes de abastecemento de agua, que tamén é un servicio que está privatizado, hai un desvío de 14.000 euros. É dicir, como atinan para algún servicio e para outro non? Por exemplo, para manter a SEDAR, as depuradoras, ten un desvío de 17.000 euros. Non? É dicir, son cousas que, bueno, despois, por exemplo, aquí para vías públicas tamén tiña destinados po ano pasado os cartos que, bueno, era primeiro para vías públicas urbanas 0 euros. Ao final, fixo un modificativo de 339, si se gastou moito, pero se aforrou 17. Para vías públicas urbanas tamén, para outra liña de financiación, tamén se deixou sin gastar 55.000. E despois, para a reposición para urbanas de plans, vale, é dicir, todo o que tiña que estar desarrollado, se deixaron sin gastar 43.000 euros. É dicir, para algunhas cousas, o que lle interesa, axustan hasta o último céntimo e para outro non. Vale, de aí a necesidade, pois, isto, de que haxa, pois, sobre todo unha modificación da Lei de Facendas Públicas que non permita estas cousas, porque é unha locura. Vos fixadevos con respecto á factura da luz no Concello de Carballiño. Se sabía que había que pagar, todos os anos pagamos sobre 350, 340.000 euros. Tú non podes facer unha previsión inicial de 80.000 euros. Levas 10 anos pagando 300 e pico mil. Como faz unha previsión de 80.000? Isto é rirse da xente, rirse dos concelleiros e concelleiras que están ali e rirse dos veciños. Vale? Porque isto é xogar cos cartos de todas nós. Ao final, porque lle interesa o alcalde de turno. Isto non o pode permitir. Non se pode permitir, non se debería permitir e se ten que denunciar públicamente. Nós, cando presentemos as alegacións, vamos sacar unha nota de prensa tratando ao señor alcalde de delincuente, porque isto, unha persona que se permita este xogo é un delincuente, non ten outro nombre, é un delincuente. É que non se pode facer así. Se presuposta para un parque infantil que leva 10 anos anunciando que se vai cubrir, se presupostan 0 euros. Se fai unha modificación de 42.000, se anuncia na prensa e non se executa. Isto é burlarse da xente directamente. É burlarse da xente. Entonces, estas cousas hai nas que denunciar. Aquí, isto lo quería enseñar porque é significativo. O ano pasado, como pasou da COVID, o alcalde hasta nos chamou a nós, que non temos representación, bueno, quería contar con todas as forzas do espectro político de aquí do Carballiño para sacar axudas para o tema tanto de persoas que perderan o traballo, que facturaran menos, bueno. Se acordou, pois, unha liña de axudas de emerxencia social que xa tiñamos, na ampliala hasta 40.000, vale. Se quedaron sin executar deses 40.000 euros que se tiñan que haber executado os 40.000, quedaron 36.000 limpos. É dicir, de axudas de emerxencia social se executaron, se pagaron 3.100 euros. 3.100 euros de 40.000, é dicir, el se comprometeu a ampliarla de 30 a 40.000, se fixo e se dan 3.000 euros, nada máis. Vale? Con respecto ás subvencións directas a Cáritas e terceira edade, tamén se solicitou que se ampliasen, se amplían e non se lle dan. Vale? É que é un escándalo. Despois, o de servicio de axuda a domicilio, o mismo, sempre tirando pola baixa. Decir, sempre faltan cartos. Xa sabemos todos os anos que o gasto, debido ás horas que hai e os usuarias, se nos vai a 1 millón de euros. Bueno, pois todos os anos hai que facer un modificativo de 500.000. O ano pasado non iba a ser menos e este ano tampouco. Despois, as subvencións autónomas e PEMES, aquí tuvemos un problema con respecto ás bases, porque decían que non sabían como facelas, bueno, aquí, bueno, foi unha locura. Ao final se aprobaron, de feito, as poucas persoas que as cobraron o mes pasado todavía, estamos falando dunhas bases
que nos orzamentos xa viñan recollidos, pois se fixo un modificativo, que se aprobaron o ano pasado, se aprobaron en febreiro, e o orzamento modificativo se fixo pois cando se presentaron as bases, me parece por maio. Se acordaron 460.000 euros. Moi ben, se deron, e resulta que eran axudas que eran para todas esas personas, familias que perderan o traballo, que tuveran peche temporal ou definitivo. Eran de concorrencia non competitiva. A según iban chegando a documentación se iban dando. Bueno, pois aquí, entre unhas cousas e outras, por exemplo, aquí puxeron de pega que tiñas que estar censado no Carballiño, vale? Eso xa deixou a máis de 100 empresarios falando de autónomos fora. Por que? Porque hai moita xente que vive en concellos limítrofes e ten aquí o seu negocio. Eu vou tomar café aquí a un bar que teño cerca da casa e o propietario é de Lebozán, é dun concello veciño. Vai evento de los días, el paga aquí os seus impostos, paga o lixo, paga a basura, paga a auga, paga o alquiler. Bueno, pois, supuestamente, según o alcalde, como vivía en outro concello, non pagaba aquí os seus impostos, pero o seu negocio sí que os paga. Pois esta persona, con outras 100 casi, quedaron fora destas axudas. Entón, tú non podes facer un cribado de orzamento, destinar 460.000 euros, e volvo a dicir, as subvencións de concorrencia non competitiva, é dicir, tú presentas que tuveches que pechar o negocio por un mes e xa tiñas dereito a elas. Bueno, pois quedaron sin darse o 50%. É que é unha cousa, bueno, indecente, totalmente. Isto é indecente. Despois, subvencións a familias, se lle solicitou que se crease o Banco de Alimentos e outra liña de axudas e destinaron 0 euros. Bueno, pois, isto é no que denunciar públicamente. Evidentemente, xurídicamente non se pode facer, porque a lei o permite, pero isto é no que denunciar públicamente en os concellos. E como vedes, calquera orzamento é de fácil lectura, non é nada complicado. O que pasa é que moitas veces, claro, tal como nos dan a documentación, que é o problema, se fai moi difícil facer unha lectura transversal dos orzamentos, porque calquera orzamento require eso, é dicir, require facer unha lectura íntegra, pero tamén transversal, sobre todo a que se destina cada cousa, a que se gasta, o que non se gasta, que moitas veces é máis importante o que non se gasta que o que se gasta. E desgraciadamente, pois, tanto desde intervención como de secretaría suelen facelo así, suelen mandar moito un volumen de documentación increíble para preparar en pouco tempo. Entonces, evidentemente, moita xente da oposición pois se ve desbordada por esta situación. Pero bueno, como podedes ver, non é difícil facer unha lectura de calquera documento orzamentario. E bueno, con respecto a isto, pois tampouco teño máis documentación que enseñarvos, é dicir, hai máis documentación, evidentemente, pero aquí vos quixen deixar un pouquiño, sobre todo, dar unha línea máis xeral de como se debe interpretar e ler calquera folla de Excel como estas que caiga nas nosas mans. Non é difícil, é dicir, fora cuestións técnicas, porque claro, ahora, por exemplo, se quixéramos presentar alegacións a este orzamento, a calquera outro concello, sí que temos que manternos un pouco dentro da normativa que nos marca o legislador, non? Pero bueno, eso tampouco non require máis que ler un par de leyes e saber o que temos dereito, o que non. Calquera veciño, como veciño do concello onde resides, podes presentar alegacións aos orzamentos, podes presentar alegacións ás ordenanzas fiscales, é dicir, bueno, moitas cousas se poden facer, como digo eu, sin estar nos concellos, sin ter un pé no concello. Evidentemente, é máis fácil facelo desde adentro que desde fora, pero bueno, é cuestión de, a veces, invertir un pouquiño de tempo en estas cousas para poder entendelas e tamén poder comprender o que pasa no concello para nós trasladarlo tamén á veciñanza, porque moitas veces o que nos venden, tanto os alcaldes como os concelleiros que están gobernando, son unha cousa bastante distinta do que realmente se pode facer, vale? Aquí vamos a decir que os nosos políticos municipales teñen a sana costumbre de anunciar cousas antes de facelas e despois, evidentemente, tal vez por burocracia, tal vez por negligencia ou por inoperancia e, sobre todo, inutilidade dos nosos representantes non se fai. E, bueno, creo que hasta aquí non quero liarvos máis con rollos técnicos. Se queredes preguntarme algunha cousiña máis, pois perfecto. Eu non vos vou dar máis a tabarra. Creo que casi podemos facer así un pouco de coloquio ao final, estamos poucos. Se queredes preguntar calquera cousa ou opinar, pois adiante. Menudo fenómeno que tes de alcalde, macho.
Eu pensei que a miña alcaldesa que era retorcida, pero jolín. Sí, é que, a ver, estes alcaldes que son, a ver, aquí goberna o PSOE, e aquí, cando goberna, a ver, cando goberna o PP xa te esperas o que hai, porque eles non van con medias tintas, pero cando goberna o PSOE é complicado, porque ves cousas que o fan pior que gobernando o PP, pero que teñen a cara de decirche que non, ou non contestarche moitas veces, ou venderlle a veciñanza que, bueno, que os estás atacando, que eles fan sempre, poñen todo o empeño en facer ben as cousas, pero que por malos son a oposición. E, bueno, nós aquí nos consideran oposición, non somos oposición, pero nos consideran, e tamén moitas veces, bueno, hai pobre Fumega, é que, mira, xa están eses comunistas, xa están disparando contra el co bueniño que, no, e ele é buena persona, pero é bo porque lle convén, pero despois como político é nefasto. E isto é o problema, xa chigo, donde goberna o PSOE, moita xente non o espera, é o que pasa. Entonces, claro, eles lle venden, sobre todo os alcaldes así máis que están máis curtidos, lle venden ese de, bueno, nosotros somos la izquierda, nosotros miramos por el pueblo, nosotros no os preocupéis que nosotros os vamos a defender, e despois son tan ou máis caciques que cando goberna o PP. Totalmente. Mira, aquí en Mos, xa falando un pouquiño así, a nosa alcaldesa fixe unha xogada maestra aquí contra o PSOE e contra o Bloque. A verdade que lle fixe unha xogada maestra cando se aprobou o regulamento orgánico municipal para regular os plenos, etc. Aproboulle o mismo, exactamente o mismo, que as comas e os puntos no mesmo sitio que o que teñen aprobado na Diputación de Pontevedra. E, claro, aquí a voceira do PSOE, que é diputada provincial, a Victoria Alonso, bueno, puxo o grito no ceo dicíndolle que era anticonstitucional, que isto era dictatorial, que era antidemocrático, bueno, un lío, ¿no? Porque ese regulamento é certo que lle dá total potestade á presidencia do pleno para facer o que lle dá a gana. O sea, así, resumindo, é así. E resulta que cando lle dixo, joder, lle estaba así dando por atrás co boli na silla, e o vi que cala que é o mismo que tedes, non sabía nin ela o que tiñan aprobado na Diputación, hasta que lle dixo que era exactamente o mismo, porque na Diputación, goberno PSOE co Bloque, fan exactamente o mismo, o sea, quedou a cuadros. E logo xa a hora de falar de orzamentos, o sea, as solucións que aporta o PSOE, sobre todo a hora de executar os ingresos ou de executar os gastos, a veces é máis despropósito aínda que o que proporciona o Partido Popular, neste caso. Moitas veces é un sinsentido. Non é simplemente aplicando o sentido común nos orzamentos, se levarían de gorra, o sea, se levarían moi fácil un orzamento municipal, pero o sentido común está claro que non prima aquí en moitos dos concellos, o sea, non, desastre. Bueno, despois, xa o teño dito noutras formacións, volvo a repetir, calquera de nós pode ter acceso aos orzamentos unha vez aprobados inicialmente. Hai 15 días de exposición pública, o suelen por no boletín oficial provincial, vale? Si non nos poñen íntegro, suelen por un resumen, pero suelen tamén colgarlos no portal de transparencia, nas páxinas web do Concello, ou se, por exemplo, os queremos ter en papel, nos podemos achegar ao rexistro da entidade local e solicitalo. Non los teñen que dar, solo como veciños, é dicir, non poden negarse a dárnoslo. Entonces, digo que non é algo que sea tan oscuro e tan opaco, podemos ter accesos a eles por distintos medios. O comento porque, bueno, moitas veces me acordo de outra formación que fixéramos que sí que parecía que non se sabía, non? Onde podo miralos? Pois aprobados inicialmente no pleno, vale? Antes sí que non pode, a menos de que seamos concelleiras, non podemos ter acceso a eles. Pero unha vez aprobados inicialmente, exposición pública durante 15 días, podemos acceder a eles e durante eses 15 días redactar as alegacións que nos vexamos interesantes. Evidentemente, donde hai gobernos de maioría, suelen desestimar todas. Suelen decir que por autorregulación, autoxestión propia do Concello, que non se aproban, ou, por exemplo, nós o ano pasado presentáramos 17, nos desestimaran 15 en base a que non éramos
exactos nas cuantías que presentábamos. Pero bueno, eso son excusas, ao final, o ter maioría, si dependen de alguna forza, por exemplo, para poder sacalos adiante, sí que suelen os grupos de goberno pois facerlle un guiño e aprobarlle algunha emenda, algunha alegación que solan presentar, pero si teñen maioría absoluta, pasan co rodillo bueno, como vestes no caso do Concello de Vilagarcía, pasan os orzamentos do Concello de Nigrán, que neste caso en Nigrán o señor alcalde, que tamén é socialista, ten a sana costumbre dos contratos maiores e os menores formalizalos de palabra. Tropecientos reparos de intervención que ten e el sigue a RQR co seu mesmo xeito de proceder. Fai os contratos de palabra, cando non é acorde a lei, vale? É dicir, neste caso, si sería denunciable. O caso tamén máis sangrante, neste caso de desidia, o temos aquí na capital de Ourense, co señor Jácome. É dicir, o señor Jácome está gobernando ahora en minoría, en minigoberno, como suelo dicir eu, dicir, ten 3, non dá feito nin xunta de goberno, e está paralizado todos os contratos maiores que tiñan que salir adiante, os orzamentos que se tiñan que aprobar, está todo paralizado. Está Ourense, bueno, parece que estamos na época medieval, tal cual, porque está todo, os propios traballadores, os propios funcionarios se queixan. Nós estamos así un pouquiño en contacto, sobre todo co parte de bomberos e coa policía local, e bueno, nos din que é un desastre a xestión diaria do Concello de Ourense. E bueno, o dito, fai falta unha reforma integral con respecto ao legislador, tanto na fiscalidade, tamén no tema orzamentario, e incluso eu creo que xa toca unha actualización da lei de bases. A propia lei de regulación, de bases de réxime local, é tamén do ano 85. Bueno, ten moitas eivas por moitos sitios. A mí me parece, vamos a ver, casi de locos que calquera alcalde poda hasta, por exemplo, para un contrato maior que non exceda o 50% do orzamento, poda decidir el mismo, sin ter que ir a pleno. Hai cousas que, me entendes, creo que se poderían facer de outra maneira, non? Que se poderían abrir máis democráticamente. Con respecto á participación cidadana, a iniciativa que no seu momento tivo o Concello da Coruña de crear o escaño cidadán é unha iniciativa moi boa para que calquera veciño ou veciña ou asociación non teña que recoller firmas para presentar propostas e se poda, no seu momento, ter voz, non voto, pero si voz nas casas consistoriales e dar a súa opinión sobre un tema que lle afecte. O dito, eu creo que hai que mellorar moitas cousas no ámbito municipal, vai ser difícil, pero bueno, hai que ir pouquiño a pouco. Unha pregunta, Manuel, daqui dende Cangas. Sí. Miranos aquí o que son os orzamentos do 2021, non os temos aprobados todavía, non? Nos podríamos pedir o estado de liquidación do presuposto do 2020? Tendríamos algún problema en que non lo facilitaran? É que se non nos teñen aprobados é que non teñen o documento redactado tampouco, porque vai todo no mesmo lote. Entonces ten que haber unha primeira, a menos de que os derroguen, que os derroguen non, que deixen os do ano pasado. Que os prorroguen. Bueno, non me sabe. Que os prorroguen, eso. Manuel. Se os prorrogan, sí que podedes solicitalo, vale? Ok, correcto. Graciñas. Pero, a ver, unha cousa. Se prorrogan automáticamente a 1 de enero. Se non hai presuposto aprobado, os orzamentos se prorrogan anualmente. No, eso sería no caso da Xunta e no goberno, pero os entes locales non se rixen por ningún... A ver, se me explico, perdón. A aprobación do orzamento municipal non ten rango de lei, ten rango de documento. Entón se rixe pola Lei 39 e a Lei 40 do 2015 de procedimento administrativo das entidades públicas, co cual non deixa de ser a aprobación dun documento. Entón, no caso das entidades locales, repito, concellos e diputacións tamén, que a veces nos olvidamos das diputacións, para prorrogarse, teno que decretar, neste caso, o alcalde. O alcalde decide non redactar ninguna proposta, ninguna memoria de orzamentos e mediante decreto de alcaldía os prorroga. Entón, aí sí, aí xa poderíades, neste caso, solicitar ese documento. Pero non quedan prorrogados se non hai a día de 1 de xaneiro. Non, porque, xa vos digo, estamos a 21 de marzo, fai 2 semanas, aprobaron ou 3 semanas os de Vilagarcía, os do Carballiño se van a aprobar, bueno, o mes que ven, que este mes non temos pleno, os de Ourense están sin redactar e sin prorrogar os do ano pasado, quero dicir,
nos concellos e nas diputacións non pasa como na Xunta ou no goberno, que se non hai unha memoria presentada antes do 31 de decembre, sabes, estarían prorrogados os do ano pasado. Non funcionan así. Volvo a repetir, son documentos administrativos, non son documentos que teñan rango de lei, co cual siguen o procedimento administrativo recollido na Lei 39/2015 e 40/2015. Ajá. Grazas. Manuel, eu tiña unha pregunta que me quedou atrás antes, xa ver se me podes responder. Inda que, A bueno, ver, vou no tentar, tu pregunta. A ver, aquí xa está o orzamento aprobado e todo o demais, ¿no? Pero con referente aquí aos ingresos do ICIO, vale? O impuesto que se lle cobra polas obras que se fan, nós temos para este ano unha previsión que fai o alcaldesa de 770.000 euros. Pero o ano pasado... Canto era do ano pasado? A iso iba, que o ano pasado tiñan unha previsión de ingresos do ICIO de 750.000, vale? Pero, que pasa? Que o ano pasado, co gravamen que estábamos suxeitos ao, como se chama isto, o plan Doing Business, que tiña bonificado casi hasta 95%. O sea, e agora xa salimos do Doing Business e resulta que son 20.000 euros máis. Isto nos tratamos de leválo ao Tribunal de Contas, etc., pero non houve maneira. Dixeron que, bueno, que estaba ben, e era alegou que en base ao, como xa temos o pexón aprobado, etc., que hai esa previsión. O sea, aumentou 20.000 euros co ano pasado, xa salindo do Doing Business. Iso ti... Sí, a ver, eu me imagino que esperaríades máis cantidade, verdad? Sí, claro. Claro. A ver, a única partida que vai a máis. Sí, pois deberían ir máis con respecto aos ingresos, máis que nada porque evidentemente moitos concellos este ano, pois o primeiro, algúns concellos eliminaron as tasas, por exemplo, de recollida do lixo, da auga e das terrazas para algúns locales. Eso para empezar. Entonces, os ingresos van ser algo menores. Con respecto ao IAE, o ICIO, bueno, o IAE lle afecta a moi pouquiñas empresas, aquelas que facturen máis de 1 millón de euros, moi poucas nos concellos pequenos, pero o ICIO si afecta. Que pasa? Que, bueno, tamén se prevé unha previsión en moitos concellos de un 10%, entre un 10 e un 15% menos que o ano pasado. Entonces, claro, tal vez se fose, non sei, é que, claro, é complicado, porque dada a situación, se fose un ano normal, vale, se podría facer unha previsión de salindo do plan que está que estaba desde business, tal vez de hasta un 30 ou 40.000 euros. Pero dada a situación, flexibilizan esas cantidades. Entonces, volvo a repetir, como se prevé en moitos concellos unha perda de ingresos de hasta un 10-15%, me imagino que o Tribunal de Contas o verá así, non por outra cousa. Claro. Eu me imagino que fará esa interpretación. Vale. Bueno, aquí ao revés, o IAE este ano subiu no casi o 50% as previsións de ingresos. O sea, cantas empresas o pagan? Claro, aquí temos unha previsión de ingreso de 800.000 euros de IAE, cando o ano pasado a previsión era de 500 e pico mil, o sea, unha burrada. Engordou esa partida de maneira brutal, o sea, desproporcionada. Pois casi é máis denunciable eso que o outro, sabes? Porque o do IAE sí que vai ter unha tendencia baixa. Eu, por exemplo, nos orzamentos que puden ver, sabes, Vilar García, o de Oleiros, que anduve mirando fai 3 semanas, aquí o do Carballiño, do Orense, sí que vexo un incremento a baixa, vale? Volvo a repetir, o propio, pois moitos concellos xa entenden así, desde a FEGAM marcan eso, un 10-15% de pérdidas no tema de ingresos con respecto tanto a impostos directos como indirectos. Sí, no, aí sí, pois aí o Tribunal de Contas levamos yo unhas alegacións co orzamento completo e dixeron que nada, que estaba ben. A ver, non nos esquezamos que o Tribunal de Contas de Galicia é unha entidade que depende da Xunta. Tal vez o máis correcto sería, claro, o máis correcto hubiera sido tal vez levarlos ao Tribunal de Cuentas do Estado e a comisión que hai no Senado.
vale, que hai unha comisión no Senado que se encarga do fondo este que temos intermunicipal de reparto de fondos. Tal vez hubiera sido máis acaído mandalo aí, creo eu, non sei, tal vez temos a mesma contestación, pero bueno. A vindeiros, porque aquí a tendencia é a mesma nos últimos 15 anos, Claro. o sea, nos vindeiros exercicios tomaremos conta desas cousas. Que tal vez se mandan e nos contestan igual, non quero dicir, pero bueno, polo menos tocar en todas as portas que pidamos. Sí, porque, a ver, aquí o que é sangrante é que, o sea, a maneira que engordan estas partidas de ingresos, porque o sea, no rodaje do coche, que no IVTM, que é o rodaje do coche, que teña unha previsión de 1.250.000 euros e nunca se chega a ingresar os 700.000, por exemplo. O sea, sempre está máis ou menos no 50% por baixo da estimación de ingresos. Mira, unha pregunta, cantos ingresos extrajudiciais aprobades anualmente, máis ou menos? Cantos por pleno? Así os recoñecementos o ano pasado foron 4 que sumaron 1 millón, casi 2 millóns de euros. Vale, e os decretos da alcaldía que fai ela, sin que vayan a pleno, por exemplo, con respecto a contratos maiores, contratacións menores e contratos de regularización armonizada, cantos van máis ou menos? Pois aí non che sabría decir, tería que botar un vistazo, pero normalmente cando é un contrato cando é un contrato maior aquí, ela se lava as mans e o propio secretario o sea, nos manda a documentación toda porque xa meteu en máis dun embolado o secretario e este está como secretario accidental e non se quere pillar as mans, entón sempre vai, os contratos maiores sempre van a pleno, sempre. Vale. Alguna cuestión máis? Digo porque estamos tal vez dicotomizando un poquinho o debate. Alguna cuestión máis que querades preguntar ou algún tema que querades comentar? Sí, mira, eu tiña antes cando estiveches falando dos remanentes e de que esas tablas están a disposición do público, chamou a atención o caso ese que contaches das persoas que non estaban, non sei se era que non estaban empadroadas, dos negocios, non puderon acceder ás axudas. Entón, unha persoa que lle chega, que ve ese documento e que non está dentro do concello, ve ese sobrante, ten algunha maneira de saber que eso se produciu porque non están, porque esas axudas non lle pertenecían porque non están empadroadas no concello, ou eso simplemente ve uns números e non pode saber que iso foi por esa causa? A ver, dame un minutiño que busco a tabla esa e volvo a por e che explico así un poquinho máis ao detalle. Dame un minutiño. Vale, xa teño aquí. A comparto, che explico. Bueno, explico en general porque tal vez me expliquei eu mal antes. Entonces, volvo a explicar. Vale, esto, aquí estamos. Vou me estender tal vez un poquinho porque teño vos que pôr en situación con respecto das axudas estas que se crearon aquí. Vale. A ver, ¿dónde está? Aquí está. Emergencia social, aquí está o crédito que se creara. Aquí está. Subvencións autónomos e PEMES, 460.000 euros. Vale. O orzamento do ano pasado no Carballiño se aprobou en febreiro, se non lembro mal. Nós e o resto de forzas da oposición que teñen representación no Concello, lle solicitáramos que se crearan estas axudas, unha línea de axudas con cargos aos orzamentos do Carballiño para atender a persoas que perderan o traballo, que tuveran que pechar por baixa da súa facturación ou calquera familias que con negocios, bueno, que se viran na necesidade de tirar destas axudas. Vale. Aquí se crearon unhas bases, vale? Se redactaron unhas bases para que calquera veciño ou veciña do Carballiño pudera solicitar estas axudas. Estas axudas iban desde 500 a 1.500 euros, dependendo de varios requisitos. Bueno, se destinaron
460.000 euros para estas axudas. Volvo a repetir, axudas de concurrencia non competitiva. Que quer dicir isto? Son axudas directas. Tú solicitas axudas, se te los requisitos, xa dan, nada máis. É dicir, hasta que se acaben os cartos. Bueno, nas bases hai uns requisitos, vale? Un dos requisitos era que tú tiñas que estar empadronado no Carballiño, vale? Volvo a repetir, solicitaron a axuda, me parece que foron 200 e pico personas. 100 xa directamente quedaron fora porque non tiñan este requisito de estar empadronadas aquí. Presentaron a documentación, pero quedaron fora. Vale? Por qué? Porque non estaban empadronadas no Carballiño. Evidentemente, eu si son unha desas personas, e me vou aquí, e miro, subvencións autónomos e PEMES. Eu sei que quedei fora. Sei que se quedaron sin gastar deses 460.000 euros, 258.000. 258.000 euros que o Concello se aforrou porque eu e outras 99 personas por non ter a nosa residencia, o noso a estar empadronados no Carballiño, non podemos ter acceso a esas axudas. Eu o sei, por qué? Porque eu se me quedo fora e veixo isto despois nos orzamentos, sei que me quedei eu e seguramente se quedou máis xente. Porque, volvo a repetir, se de 460.000 euros que se, vamos a decir, se destinaron para isto única e exclusivamente para axudar a xente, quedan sin executar 258.000, unha de dúas, ou mitad dos cartos non existían ou era mentira, ou a segunda, as bases están mal feitas, están mal redactadas. Por qué? Porque excluyen a xente que lle fai falta esta axuda, ou lle facía falta. Entonces, evidentemente, se faz unha lectura así un pouco, vamos a decir, un pouco ao detalle, si calquera persona que quedou sin axuda sabe que ese aforro con respecto a esta partida orzamentaria é debido a que as bases non daban, pois, non reflexaban a situación real do que estaba vivindo, pois en este caso, os veciños e as veciñas do Carballiño. Porque, volvo a repetir, se tú creas unha línea de axudas para isto e non as das todas, é que o problema é do Concello, non da xente. É que o Concello non dá chegado a xente. Por que? Pois por calquera problema, pero o primeiro problema que redactas unhas bases que non atenden a realidade da xente. Tú non lle podes pôr impedimentos a xente cando está pasando necesidades. E en este caso, se creas unhas bases onde pos pegas, tens que estar aquí censado, me tienes que traer este documento, mañana tiene que venir firmar tu madre, pasado tu padre, no. Os concellos non están para eso, e menos cando estamos falando de políticas sociales. Os concellos están para dar servicios, non para dar dolores de cabeza. Entonces, evidentemente, en este caso, calquera persona que vexa isto, sí que pode interpretar que, en este caso, o alcalde que redactou as bases e todo o grupo de goberno son os totales incompetentes. Claro, pero se a persoa pediu axuda e ve este documento, lógicamente vai pensar iso, pero se eu non pedín axuda e vexo este documento, vexo que aí sobraron os cartos eu supoño que non entenderei por qué. Pensarei, bueno, sobraron cartos porque pediron cartos demais, pero se eu non sei as condicións polas que daban, lógicamente non podo saber por que sobraron esos cartos, non? Supoño. Claro, por eso dai a importancia de que nós, nos nosos concellos, sepamos interpretar todo isto un pouquiño e podamos, pois, ser a voz, non? De dicir, vamos a ver, que se hai aforro, vale, se este concello ten aforro, é porque non invirte. E o aforro nunca pode ser por non invertir. O aforro se ten que facer porque se invirte ben. Non porque se deixe de invertir ou porque se invirta mal, non. O aforro, cando un concello de verdade aforra, cando invirte ben, cando xestiona directamente os servicios. Porque a nivel local, os concellos, os alcaldes e os concelleiros están para iso, para xestionar servicios. Se non xestionan servicios, casi mellor que a alcaldía lla deamos a unha gestora. E todos estes inútiles os mandemos para casa dun plumazo, porque que fan cobrando? Un alcalde, como un concello de 15.000, 20.000 habitantes, cobra 36.000 euros ao ano. Anda que non ter gestorías que pola mitad se gestionan un concello 2 ou 3. Entonces, isto non. Entonces, por eso digo, nós, a ver, a miña idea con estas formacións é que nós sepamos, cada un de nós, pois, facer un pouquiño esta lectura e despois, pois, evidentemente, denunciar aos medios e que a xente sepa o que pasa. Claro, calquera persona que vexa isto pode pensar como a ti. Incluso os votantes de dereitas van pensar así, van decir, iso é que a xente non lle fixo falta, que non as pediu.
non hai tanta necesidade, fíjate, crean 400.000 euros, quedan sin gastar 200, bueno, e a xente non o pasa tan mal, non piden os cartos, mira, sobran. Non, a realidade é outra, a realidade é que se crean pegas, se poñen dificultades para que a xente acuda a estas axudas ou se lle poidan dar. Entonces, volvo a repetir, os concellos teñen que dar servicios, non dar dolores de cabeza á veciñanza. Nesta situación que estamos padecendo, o ser as administracións máis cercanas coa veciñanza son as que teñen que ser as máis efectivas e non o están sendo. É que a min dá má sensación de que a xente non coñece prácticamente case nada do que pasa na política do seu povo, porque eu vivo en Santiago dende hai moitos anos e non sei absolutamente nada ou moi pouco da política de Santiago. En cambio, enteraste moito máis da política da comunidade autónoma ou da nacional polos medios de comunicación, pero da política que pasa na túa localidade, pois pouco. Dame esa sensación. Manuel. ¿Sí? ¿Sí? ¿Se oye? Sí. Vamos a ver, yo creo que... Sí. ¿Me oye? Perdón. ¿Se oye? Sí, sí. Ah, perdona, Manuel. Y es que yo creo que muchas veces la clave está en que una cosa es que haya presupuesto y otra cosa es que haya dinero, que son dos cosas totalmente diferentes. Yo puedo tener presupuestaria, pero puedo no tener dinero líquido. Por ejemplo, el ejemplo que puso el compañero antes del tema del impuesto de vehículos es claro. Yo he presupuestado 1.500.000 y al final el recaudo solamente 700.000, con lo cual ahí tengo un gap de 700.000 euros. No sé si lo ves así. Sí, te comento. A ver, evidentemente sempre hai unhas previsións e despois hai o que se chama o orzamento consolidado. O orzamento consolidado é os cartos que si vas ter realmente, é dicir, os cartos líquidos. Entonces, por eso hai esas variacións e despois hai modificacións, evidentemente, por exemplo, non? Claro, é dicir, non é o mesmo o que se prevé que realmente despois o que ingresas ou o que se recauda, gasta. exactamente. O que se recauda, sí, o que se ingresa. Te digo, claro, por eso... Claro, es que a veces la gente no entiende muy bien esto, quiere decir que entiende que como hay partida presupuestaria hay dinero y no es así. Yo puedo tener partida presupuestaria para gastar, pero no tengo el dinero para poder pagar. Claro, sí, a ver, evidentemente a partida presupuestaria non quere dicir... Son cosas diferentes. A partida presupuestaria o que nos indica é que se deberían cubrir un servicio con X cartos, con X euros. Por qué? Porque así o servicio se dá coberto. Que pasa? Que temos que mirar no capítulo de ingresos, e volvo a repetir, nos ingresos consolidados do que realmente vamos a ter. Isto pasa tamén, sobre todo, nos remanentes, os falsos remanentes, cando, volvo a repetir, a fin de ano se fai o balance e quedan dereitos pendientes de cobro, vale, e obligacións pendientes de pago, vale? Se fai un remanente que realmente non é real. Por qué? Porque ter facturas que non pagaches e tamén tes ingresos que contabas con eles e non os tes ingresados. Entonces, claro, non é o mesmo que haxa a partida a que realmente esa partida se poida executar, vale? Eso sí que hai que facer a diferenciación. Bueno, algunha cousiña máis ou se non imos rematando, se vos parece. Eu digo porque por non vos reter moito máis tempo e eu, pois, en este caso, tampouco vos teño máis que comentar que, bueno, isto, o diagnosis dos orzamentos, si se fai así un poquinho en transversal, é moi sencillo de interpretar, e sobre todo comparando sempre cos orzamentos de outros anos, porque nos dan un pouquinho, máis ou menos, a idea de que línea sigue cada grupo de goberno municipal. Vale, se tendes algunha cuestión máis... O documento... Un documento que falaba de eso ao principio, de que xa o deras no anterior curso, por decirlo así, non sei onde podo acceder a él. Pois estás no grupo de debate de enlaces? No, diría que no. Estou no de... Estou no do Círculo de Padrón, que é onde estou e logo non estou en ningún outro lado. Pois... creo, non sei se teño en algún grupo, cho paso despois, teño que mirar,
Yo paso despois, se non yo paso algún compañeiro de Padrón, lle pregunto a Borja e volo pasa a Borja, me parece. Xa Vale, miro de pasarcho, vale? vale, perfecto. Graciñas. Pois nada, Manuel, un pequeno matiz e xa marchamos. Ti dixeche que un alcalde, alcaldesa de un pueblo de 15.000, un concello de 15.000 habitantes cobra canto? 32, 33. De media, 36. sí, ven recollido no ROF. Un A sexto nosa, do que cobraría un secretario de non sei que, 30 e pico mil, 36, creo. 36 cobran os concelleiros con exclusiva. Aquí a nosa alcaldesa cobra 50.000. Ni má. Aí es nada, Home, eu dicir que estou aquí no Concello de Padrón, un partido de nova creación hai, bueno, pois 4 ou 5 anos, a que iba de cabeza de lista, pois dixo que un alcalde para facer ben o seu traballo tiña que cobrar 35.000. E dixen, madre mía, sabes, se partimos con esa mentalidade de que alguén para facer ben o seu traballo ten que cobrar así, pois non sei, que facemos os demais traballando? Pero bueno, era por facer esa de... Porque me resultou moi significativo que Manuel dixerase eso dos 36. E diste, bueno, pois esa persona estaba dicindo que para facer ben o seu traballo tiña que cobrar 35. Pois bueno, é curioso. Hola, mira, Os alcaldes Perdona, para facer me oyes? Mira, tengo 11.000 euros, Telmo Martín. Como, perdón? Telmo de Sasencho, 14.000 euros, o sea que é o mismo. Que son 17.000, non, por aí, non? Que é 17.000 habitantes, 19.000. O sea que é un concello pequeno tamén. 6.000 euros. E que en Pollo, creo que salgo de 40.000, tamén por aí. E se me de jornada, Yo creo- 30. Yo creo que es un poco más escandaloso el tema de las diputaciones. Bueno, aí xa... Andan por Sí, 75.000, a ver, 80.000. El a ver, presidente. o tema dos sueldos tamén ben regulado no Sí. ROF, e tamén marca os mínimos e os máximos. A verdade é que os máximos son exagerados. E despois, outro problema é que moitos alcaldes, moitos concelleiros, tamén son diputados moitas veces nas diputacións provinciales, co cual da que din é que é incompatible cobrar polos dos de dedicación exclusiva, sí, pero que fan? Quédanse co sueldo de concelleiro ou de alcalde e cobran as dietas por ser diputado provincial. E eu, por exemplo, aquí por vos un exemplo que o analizamos no seu momento, a alcaldesa de Boborás cobra 33.000 e pico por ser alcaldesa e cobra todos os meses por dietas, porque además leva a mesa de cultura, entonces dentro da Diputación cobra de dietas casi uns 1.800, 2.000 euros ao mes, co cual, vaya, saca un sueldo casi pues, bastante importante. É o coche que yo pongo o Concello, non? No, os vehículos van a cargo da Diputación, así que mira. Bueno. Que é o tempo de desplazamento que lle pagan, non? Sí, no, es decir, no, por asistencia, es decir, son dietas por asistencia, kilometraje e asistencia a chorradas, que moitas veces, pois, por exemplo, aquí cando viñera a Boborás a inaugurar un edificio social, viñera Feijóo, bueno, viñeran todos os caciques máximos, estuvera tamén Baltar, e a señora alcaldesa, como salían da Diputación, lle cargou ese viaxe a Boborás, ao seu concello, e despois volver á Diputación, e despois volver a súa casa. É dicir, lle contou como desplazamiento e como dietas de representación no seu propio concello. É dicir, vos imaginademos hasta que punto, non? É dicir, bueno, pois nada, e a xente, claro, se non se entera, pois isto todo lle parece moi normal, é correcto, non? E eso, como comentaba antes Pablo, moitas veces os medios, sí, nos centran na política autonómica, na política estatal, e os principales delitos, non? Sobre todo con respecto ao que sería delitos éticos, non? E morales se cometen no ámbito municipal, hai moito cacique, tanto pola dereita como pola presunta izquierda que di facer o PSOE. Eu como resumo quería facer un comentario así medio tonto. 39 anos cotizados á Seguridade Social, son informático e son asesor contable, fiscal e tributario.
E acabo de alucinar ata o punto de que estaba mirando o paquete de tabaco que teño aquí ao meu lado a ver se alguén me metera algo raro dentro. Que as desviacións que planteaches nos exemplos do principio, eu alucino por colores. Hai algún profesional de verdad nos concellos que se dedica a facer como Dios manda un presuposto ou todos van así ao loco? Porque eu podo entender certas... Sí. A ver, non sei se está algunha compañeira de AMES aquí, pero, por exemplo, os presupostos que fai a compañeira que redacta Genma en AMES son uns orzamentos, cuidado, son moi equilibrados, se axustan bastante á realidade e moi poucas veces teñen que facer modificacións. Entonces, eu vos poño un exemplo, os orzamentos que aproba anualmente AMES, por exemplo. Xa digo, os redacta Genma e fai un traballo encomiable, a verdad. E, bueno, habrá máis concellos que, evidentemente, sí que fan ben as cousas. Volvo a repetir, o proxecto de orzamento fai o alcalde co secretario. Vale, entonces o secretario aí se ve un pouco, vamos a decir, respaldado por si mete o zoco o alcalde. Que pasa? O interventor é quen dá o visto bo ou o visto non bo ao mismo. Entonces, aí ven, o interventor sí que non se vai pillar nunca os dedos. Entonces, o que vexa mal o vai deixar constancia. Que pasa? Bueno, que os alcaldes teñen a potestade de levantar todos os reparos que poñen os interventores. Entonces, aí é onde está o problema. É onde está o problema, e volvo a repetir, como dixen antes ao principio, é onde despois aparece todo, hai que judicializar a política, que a mí me parece do peor, pero moitas veces non queda outro remedio que acudir aos tribunales para denunciar estas cacicadas que se fan. E a verdade é que hai poucos concellos que realmente fagan ben as cousas. E para mostrar eso, podedelo comprobar cando se miran os orzamentos no capítulo 0 de deuda pública. É dicir, moi poucos concellos están libres de ter deudas e compromisos cos bancos. Ahora que falas disto... A formar parte do goberno de Cambre, que os presupostos hai que miralos de enriba ata baixo, punto por punto, porque seguro que nos van a enganar. Pois sí, cando vos toque tendelos que repasar, porque xa vos digo, calquera orzamento, se se analiza ben, sempre se vai a topar algunha cousiña que tal vez non cuadre, sempre. Inda que a veces sean descuidos, pero polo general non suelen ser descuidos. Pablo, ibas a comentar algo? Sí, só unha cousiña, porque estabas falando da deuda pública dos bancos e viñáseme a cabeza a pregunta de os bancos sempre conceden créditos os concellos? Se un concello ten deuda, sempre lle concede crédito o banco? Como é iso? Sí, os créditos que os bancos lle conceden aos concellos primeiros tamén teñen que pasar un informe de fiscalización do Ministerio de Facenda. Si o concello ten un endeudamento con entidades financieras superiores ao 75% dos seus ingresos consolidados, o informe suele ser desfavorable, co cual o banco xa non lle dá, porque posiblemente non o poida cobrar nunca. Vale? Por qué? Porque o endeudamento é superior con respecto o que se podería facer cargo o concello nos pagos das débedas distintas e tamén da propia xestión do mismo. O límite é ese 75%, informe desfavorable do Ministerio de Facenda, o banco non lle dá. Vale, gracias. Eu quería, o alcalde máis a secretaria son os que establecen os orzamentos, pasan esos orzamentos ao interventor, que é o que ten que dar opinión sobre se son posibles ou non, entendo hasta ahora así. Unha vez que o interventor di sí ou non, ou isto está mal, ou isto non se vai a poder conseguir, o alcalde ten a liberdade de, en realidade, pois tirar para adiante con eses orzamentos, aínda que houbera tido trabas, non? Para que está o interventor. Entón, a figura, refírome, a figura do interventor ao fin e ao cabo. A ver, as figuras de secretario, interventor e tesoreiro son funcionarios de habilitación nacional. Que quere dicir isto? Que favorecen que os concellos poidan facer a súa labor a nivel administrativo e económico. Vale, favorecen. Evidentemente son técnicos cualificados para dar informes que non son vinculantes, vale? Non deixan de ser informes que poden ser a favor ou en contra. Volvo a repetir, non son vinculantes con respecto á aprobación, vale, ou non de dito orzamento.
¿Qué pasa? Que cualquier orzamento, igual que calquera RPT, se se presenta a pleno e se aproba, despois pode ser denunciable ante os xulgados. Entonces, frente a esa, por exemplo, os concelleiros que leen os informes de intervención, vale, e ven que hai reparos suspensivos, un reparo suspensivo é un reparo que pon interventor, que quere dicir que ese documento do orzamento se podría presentar como ilegal, vale? E que fan os concelleiros? Se absteñen, porque se votas a favor, se absteñen ou votan en contra. Por lo general, se suele abster, porque podes presentar despois alegacións e incluso tamén podes presentar unha denuncia judicial. Se votas a favor, vas no mesmo paquete co alcalde. Entonces, eso, intervención, secretaría e tesorería son funcionarios, son técnicos que favorecen o bo funcionamento administrativo, executivo e económico dos concellos. Os concellos e das diputacións, perdón, porque aquí falamos de entes locales e sempre nos centramos nos concellos, pero tamén afecta as diputacións, vale? Bueno, Mira, unha cousilla antes de que... Porque a compañeira antes dixo o de uns informes que xa se deran eu acabo de entrar, é a primeira vez que participo nunha reunión no Círculo de Podemos de Compostela, entón tampouco teño eses papéis para que xa se deron outras reunións ou así, non? Entón só quería comentar eso tamén, que me falta, non sei se o podo recuperar xa no chat no que había antes ou no Telegram. Vale, vos vou pasar o documento, yo vou pasar ao... Como tendes secretarios municipales en todos os círculos, o grupo de secretarías municipales, desde ali que volo trasladen, vale? E así vos chega a todas. Gracias. Bueno, por non alargarnos máis, vamos a deixalo por hoxe, casi pues hasta aquí. Nada, moitas gracias por participar, pese a que fose domingo, había concentracións polo tema do medio ambiente, que é unha cousa tamén moi importante, que temos que dar batalla. E nada, xa seguiremos con máis formacións, hai máis temas que temos que seguir adiante. Óscar ten preparado xa vamos a dicir, un calendario con máis formacións e xa vos iremos informando das mismas. Repito, moitas gracias. Calquera cousa no ámbito municipal que vos poida botar unha mão, pois tendes o meu teléfono ou tendes compañeiras que o teñen, podedes pedir e eu tentarei axudar na medida que me sexa posible e controle do tema que me plantexedes, vale? Moitas gracias, que pasedes un bo domingo, vale? Gracias. Igualmente, Gracias. gracias a todos. Chao. Saludos. Chao.